Este sábado 31 de maio a vila de Xinzo de Limia convertiuse nun punto de encontro para a historia, a simboloxía e a participación cidadá coa celebración das Vestais 2025, organizadas pola Asociación Cultural Civitas Limicorum, en colaboración co Concello e dentro das actividades incluídas na celebración do 25 aniversario da Festa do Esquecemento. A xornada incluíu a segunda concentración nacional de Vestais, coa participación de grupos procedentes de Mérita Augusta, Mérida, Austúrica Augusta, Astorga e a da propia Xinzo, nun reencontro simbólico entre tres cidades que comparten pasado romano e compromiso coa recreación histórica. Foi un evento aberto á veciñanza que combinou rigor histórico, mensaxe social e un enfoque claro na visibilización do papel das mulleres ao longo da historia. As Vestais foron unha das grandes celebracións da antiga Roma, adicadas á deusa Vesta, protectora do fogar e símbolo de continuidade. Mulleres consagradas ao seu culto, respectadas, influíntes e custodias do lume sagrado. Esta recreación busca recuperar ese espírito ancestral e proxectalo nun contexto contemporáneo que defenda valores de igualdade, respeto e identidade colectiva.